As vendas de coches incrementáronse no que vai de ano, pero a tendencia segue a ser de apostar polo mantemento do actual vehículo, polo que a idade media do parque móvil segue a aumentar. O 2026 está a ser un gran ano no referente á comercialización de coches na comarca. Os modelos híbridos e eléctricos comezan a gañar adeptos no Barbanza. Sen embargo, os profesionais do sector seguen a rexistrar unha alta demanda do servicio de taller. As cifras de venta están subindo, a edad media do parque móvil sigue tamén incrementándose por outra parte. E os talleres, ahora mismo, seguimos colapsados e seguimos intentando darlle salida á demanda que temos, pero hai moito traballo nos talleres, algúns incluso dando citas con bastante tempo de antelación. É dicir, no sector de postventa sigue sendo complicado intentar darlle salida a esa demanda e sigue habendo moito traballo. Nalgúns casos, os propietarios prefiren investir algo máis de diñeiro en arranxos importantes que en mudar o seu coche. É que, ao mesmo tempo que o parque móvil se está envellecendo, aínda que xa digo, as cifras de venta siguen crecendo, pero tamén é certo que a xente está arranxando os coches antigos con reparacións que antes non se facían, non? Cousa que demostra que a economía tamén está complicada. É dicir, antes un coche dunha determinada edad había arranxos que si subían dunha cuantía elevada, pois xa non se facían, e agora sí se están facendo, porque a xente tamén económicamente tamén está aguantando máis do coche, ainda que se están vendendo ben e as cifras se están recuperando, pero seguimos traballando moi ben nese sector no postventa. Por esta razón, o mercado de ocasión tamén segue a aumentar o seu volume de vendas. De feito, nos aquí na nosa comarca é o que máis estamos demandando, o que máis estamos vendendo, é dicir, o mercado de ocasión, sobre todo vehículos moi garantizados, é dicir, o que máis estamos vendendo sempre é o vehículo kilómetro cero, o vehículo seminovo, vehículos con moi pouco tempo, con moi poucos anos, que están garantizados de fábrica, que a garantía de fábrica aínda, entón iso dache unha tranquilidade e unha calidad na compra. O sector está a vivir un ano intenso de movemento en todos os ámbitos, recuperando cifras prepandemia no referente á venda de vehículos novos.